Va a entregar el premio doña Sonia Martínez Arca. Alumnos de segundo da ESO Doies Baldo Asma recollían neste acto e un ano máis un dos premios de Clases en Fume, un concurso educativo para a prevención do tabaquismo. Nesta edición 2013-2014 participaron un total de 4.157 escolares, pertencentes a 182 aulas e 73 centros educativos. Os rapaces deste centro recibiron un dos premios a CESID pola cortametraxe que ven nestas imaxes, resultado do seu traballo en prol do antitabaquismo. Dende o centro amosábanse moi satisfeitos por ver recompensada a súa creatividade. Xa recibiron en 4 ocasións premios dentro deste programa. Pilar Rodríguez é a titora do Clases en Fume no Baldo Asma. O programa de Clases en Fume é un programa da Consellería de Sanidade que trata de evitar que os rapaces empecen a fumar a idades moi temperás e entón poden participar as clases de primeiro e segundo da ESO somente. Entón hai un concurso en donde cada clase ten que presentar unha actividade creativa que pode ser pois unha curtametraxe como foi este caso nos este ano ou unha canción ou algunha outra cousa e ademais un requisito indispensable para poder participar é que toda a clase ten que comprometerse a non fumar durante todo o ano e de feito pois ven facer unha proba para comprobar que eso sexa así. A obra cinematográfica titulada CSI Enchantada conta a historia da aparición dun home falecido cuxo hipotético asasinato é investigado polo equipo profesional. Os policías, os do CSI, veñen a investigar o caso e teñen que averiguar a ver quen foi o causante da morte dese señor. A profesora salienta a utilidade desta actividade para cumprir os fins de alertar a mocidade galega sobre os perigos para a saúde do consumo de tabaco e outras formas de consumo da nicotina. Sí, é unha maneira lúdica, unha maneira divertida de ver os efectos negativos do tabaco e de... Sí, eu creo que sí, que é unha maneira, bueno, distinta de enseñar algo e non solamente, pois, prohibindo... Sí, eu creo que sí, de todas maneiras que non lo digan eles tamén. Creo que ti eres un dos actores protagonistas desta historia. Contanos que papel faz na curtametraxe de Clases en Fume. Pois facía de CSI... Eu e os meus compañeros tiñamos que resolver este caso. Para que a xente non fume xa desde pequena, porque é malo, a xente fuma por ser máis chulos, pero o contrario, para min va. E ten un pouquiño que ver a historia que vos creastes co tema de fumar ou non fumar? Sí, porque o asesino non era o paquete de tabaco, porque foron ali os CSI e atoparon un paquete por riba da súa mesiña. E que che parece que vos den un premio pois, por facer estas cousas tan divertidas e ademais aprender bons hábitos? Por moi ben, porque aparte de aprender pasámoslos todos moi ben. Esta actividade foi unha actividade de Clases en Fume que fixemos unha obra de teatro titulada Enchantada, CSI Enchantada. Bueno, saliu-nos ben porque ganamos un premio, o terceiro premio en Aguapar. A min gustoume bastante, xa é o segundo ano que ganamos e gostaríame volver. O sea, que ides a unha viaxe, non? Sí, toda a clase, contanos. A Cerceda e a Aguapar, a ver, pasalo un pouco ben, creo que o merecemos bastante. O acto de entrega de galardóns estivo presidido pola Conselleira de Sanidade e tamén polo titular da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. A través desta iniciativa reforzase o carácter voluntario da decisión de non fumar, facilitase a presión de grupo positiva xerada pola complicidade dun grupo de adolescentes e dun adulto, que é o titor ou titora, e ademais fortalecese a confianza nun mesmo e nos demais, o tempo que se utiliza a recompensa premio como incentivo. Pois sí, podemos dicir que se trata do maior asesino en serie de toda a historia.
Calcúlase que pola súa culpa morren cada ano no mundo entre 2 e 4 millóns de persoas. Pero de quen estamos a falar? Quen matou ao meu marido? Esas cifras en Jaco Destripador. Pois o seu marido non mataron o monóxido de carbono, o benzopireno, as nitrosaminas, o alcatrán e as máis de 4.000 sustancias tóxicas que están presentes no tabaco, que, según semella, fumaba dende moi novo. Por iso, eu dixen que o asesino non saíra da casa. Isto atopámelo na súa mesiña de noite. E de que enfermidade morreu o noso tío? Pois a morte provocou unha enfermidade cardíaca isquémica, que sen dúbida está relacionada co seu hábito de fumar. Hábito que quedou claramente demostrada cando vimos o aspecto dos seus pulmóns. Observen a fotografía.